Na categoría cadetes, a terceira posición é para Virxen da Guía, categoría masculina. Por favor, o equipo de Virxen da Guía, que suba arriba, por favor. A segunda posición de cadetes masculino é para Robaleira. Robaleira, por favor, arriba. E o primer posto da categoría cadete masculino é para Chapela. Moi ben, rapaces, noraboa.